Arranxadas as problemáticas do Paseo dos Areos, o Concello Pobrense optou por impulsar a obra con fondos propios para garantir a seguridade dos veciños e evitar o derrube da infraestrutura, traballos nos que investiron máis de 88.000 euros. Foron pouco máis de 3 semanas as que precisou a empresa Constrios para reparar o Paseo dos Areos. O Concello da Pobra optou por investir fondos propios neste arranxo ao non haber avances por parte de entidades como a Xunta ou Costas, o ter as competencias do litoral ou por levantar o trazado anos atrás. O paseo estivo cortado por seguridade xa que o risco de derrube era elevado, hoxe xa está o paso aberto, feito que vende destacar o goberno municipal. Que se tratou ademais de maneira urxente polo peligro que representaba para os veciños e as veciñas. Decir que tamén o Concello foi o que se fixo cargo dela, cando realmente non lle correspondía, porque, bueno, a verdade é que están implicadas outras administracións, pero é verdade que esta obra supoñía un perigo importante para a nosa veciñanza, entonces nós lle demos prioridade, non era... o paseo estaba a punto de caer e eso era un perigo, porque un paseo que ten moita xente paseando todos os días, moita xente tamén na playa, e considerábamos importante facer esta actuación. Puxo en valor o traballo realizado pola empresa encargada do arranxo. Iso ademais é moi rápido e nos respondeu moi ben, e iso permite agora, como xa podedes observar, que a xente poida estar paseando novamente por el. O alcalde pobrense, José Carlos Vidal, recordou que o problema xurdeu en xaneiro por mor dos temporais máis comúns que hai anos. O muro e o piso do paseo víronse afectados, quedando parte do paseo no aire. Rapidamente se fixo un informe en urbanismo, o arquitecto municipal, ademais, calificou a situación de moi perigosa, falando incluso dunha situación de colapso inminente do paseo, non? Bueno, nos demos traslado enseguida ás administracións que estaban implicadas en isto, sobre todo considerábamos que era Costas de Galicia e Costas do Estado. Tamén había unha implicación da Deputación pola carretera que pasa, que si é da Deputación, pero, bueno, o límite da Deputación é precisamente o límite da acera, ou sea que, máis ben, isto correspondía á Administración Xeral do Estado ou ben á Xunta de Galicia. Esperaron tempo as súas respostas, pero non se adaptaban á urxencia da actuación. Costas apostaba por remodelar o paseo, algo que afectaría a fachada dos areos en xeral e que tardaría moito en realizarse, opción descartada polo equipo de goberno. Dada a situación de perigo que supoñía para os veciños, decidimos actuar. Foi unha inversión importante para o Concello, sabedes aí, 88.666 euros, pero, bueno, creemos que era importante facerse cargo desta obra e, ademais, facelo dunha forma por emerxencia. Digamos que a obra foi, sobre todo, unha consolidación do que é o paseo en sí e a muralla. Puxéronse uns bataches, tal e como se suxería no informe do arquitecto. Segueuse o mesmo esquema que se seguira precisamente na zona final do paseo, non? Porque isto mesmo que pasou agora, pasou fai uns anos na parte final do paseo. Ese arranxo deu moi bo resultado e agárdase que se repita nesta actuación que ven de rematar e co que se solucionaron os problemas estruturais do Paseo dos Areos.